Avanzan a bo ritmo as obras da nova nave de conservas Cerqueira iniciadas hai unhas semanas no polígono de Té. A previsión da empresa é que poida estar operativa xa no ano 2023, sustituindo a factoría que actualmente ten en Ribeira. Tenemos dos factorías, que é a de Vigo e a que tenemos en Ribeira. Ribeira se nos había quedado moi pequena, ya non podíamos producir máis. E despois de buscar por moitos sitios, terrenos e tal, encontramos o terreno de Rianxo, que nos pareció un sitio fantástico, porque además estamos en la cuna del mejillón, que é fundamentalmente lo que máis hacemos aí. Pero o proxecto previsto para Rianxo é moito máis ambicioso, cun importante marxe de crecemento a medio prazo, a través do desenvolvemento de novas liñas e creación de máis postos de traballo ata aproximadamente 150 empregados. É un proxecto que vai a crecer, vamos a desenrolar novas liñas, é un proceso técnico totalmente innovador, cun aproveitamento de agua, de reusos e de reutilizacións, aproveitamento de caldos, aproveitamento, non sei, é algo que ten que crecer. E que pretendemos facer moito máis do que estamos facendo agora mesmo en Ribeira, por iso facemos unha nave tan grande, ¿no? Dende o concello amosaron a súa total colaboración coa empresa, que marcará un antes e un despois para o tecido empresarial rianxeiro. Nos próximos días levarase a pleno a declaración de utilidade pública para poder beneficiarse de importantes vantaxes fiscais. Buscamos cooperar na medida do posible coa empresa para a súa implantación no concello. Esperamos tamén levar en datas vindeiras ao pleno a súa declaración de utilidade pública para tamén que se beneficie dos beneficios que están establecidos por sermos un concello emprendedor que dá dereito a unha serie de bonificacións tanto no imposto de construccións como bonificación tamén no imposto de bens imobles que corresponde a unha empresa que efectivamente estará seguramente nos máis grandes beneficios fiscais por tamén estar no top, no punto máis máximo de beneficios polos postos de traballo que xenera. O alcalde anunciou que na próxima Xunta de Goberno darase luz verde a outro importante proxecto, consolidando así o polígono de Té como un dos máis puxantes da comarca.